Ola, bos días, estamos en Atlántico TV. Hoxe acompáñanos o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Moitísimas grazas por atendernos. Encantado, bos días. Vai facer este ano, para xuño, 26 anos de alcalde. Son moitos anos, é un dos alcaldes máis lonxevos no cargo. Que balance fai destes anos todos aquí na alcaldía? Bueno, pois un balance moi positivo, non? De orgullo de ter traballado por esta cidade, non eu, sino un equipo moi potente de xente, e sobre todo porque estou orgulloso porque moitísimas das cousas que se fixeron aquí, que foi un cambio de paradigma, de modelo urbano, de construir unha cidade pensada para as persoas, e ademais con futuro, dinámica e de alta calidad de vida, non? Porque ao final é iso. Sempre nos acompañou unha parte moi importante da cidadanía de Pontevedra. Estoulle orgulloso dese comportamento social, non? Eu sempre digo que estou enamorado de Pontevedra en todos os sentidos, pero tamén da súa xente. Hai un porcentaxe altísimo de xente que cada vez que lle faz unha proposta atractiva, valente, que significa un salto sustancial de calidade na vida urbana e na calidade de vida da xente, pois sempre acompaña, non? Entón, encantado e con ganas de seguir traballando. De feito, o modelo de cidade xa recibiu varios premos. Un fai pouquiño, en Latinoamérica. Ese ainda non o recibimos, Non, pero bueno, estades aí. Sí. Tocou teito o modelo de peatonalización ou habería algunha parte aínda máis prevista? A ver, este é un modelo, non hai que reducilo a peatonalización, non hai que é un modelo integral, global, que atende a todos os aspectos da vida ciudadana, non? E que ten varias características. Unha, a recuperación do espacio público para as persoas, obviamente con criterios de accesibilidade universal, de loita contra o cambio climático, de eliminación de contaminación provocada polos vehículos a motor, de cuidado do medio ambiente, de renaturalización da cidade, de plantación de árboles, tamén de parques periurbanos, de recuperación dos ríos, de saneamento da ría, o sea, son moitísimas cousas, entón non se pode reducir. A min cando vas por aí porque nós estamos viaxando moito, non? Eu este mes estuve en Porto, no Congreso das Cidades que camiña de Portugal, pero para o mes que ven me vou ir a Alemania, a Universidade de Heidelberg. O mes que ven tamén vou ir a Lisboa, que nos dan un premio de reconocemento pola transformación urbana de... Coñécese o modelo de Pontevedra xa? Non, é que, a ver, cando hai, eu sempre poño un detalle porque pode ser significativo. Hai pouco estuveron aquí, traídos pola Universidade da Coruña e pola Facultade de Arquitectura, que ten un convenio con nós para falar sobre, ten un máster de espacio público, e truxo un máster que está facendo en Londres, carísimo destos de xente con posibilidades, e había xente de todo, americanos, indios, en fin, de toda Europa, etc. E os alumnos que viñeron, me acordo que estábamos na parte superior do mercado, decían, mira, cada vez que empezas a profundizar falando de calidad urbana, de espacios urbanos, de urbanismo, de ecoloxía urbana, de todo eso, atopas a Pontevedra sempre por todos os lados. Automáticamente hai traballos feitos no Xapón, traballos feitos en América do Norte, etcétera, non? Entón, eso é así, non? E é así por unha razón sustancial, e é que nós levamos 26 anos no goberno, ou casi 26 anos, pero estivemos 12 anos na oposición. E os 12 anos na oposición foron un aprendizaxe bestial, un traballo de estudar todo o que se facía no mundo para mellorar a calidad de vida da xente, de por onde iban os tiros, do que non se debía facer e o que se debía facer, e ao final, cando accedemos ao goberno no 99, tiñamos moi claro moitas cousas. Por eso, actuamos de forma inmediata e logo seguimos evolucionando. Eu creo que isto non se acaba nunca, non? Eu estou moi preocupado
polo futuro do planeta, estou moi preocupado polo quecemento global e polo cambio climático, entón, nós como Concello vamos a aportar todo o que poidamos para contribuir a ter un planeta vivo, porque non hai plan B para o planeta. Claro. E as catástrofes que está habendo a nivel mundial non é eso de que se conozan máis, porque se conocían as catástrofes todas. Ahora é un día sí, día non? É unha cousa increíble e o que negue o cambio climático está trabucado. E, polo tanto, nós temos que traballar nesa línea. Precisamente nesa línea, cales son os proxectos agora mesmo que ten en marcha o Concello? Consta que un deles, precisamente, que levaba moito tempo no caixón, a renaturalización do Gafos, o Gran Parque da Parda. Explique un pouco estes que están máis urxentes xa encamiñados. Bueno, teñen que ver, en principio, coa calidad de vida e, sobre todo, co respeto polo medio ambiente e a sustentabilidade, non? Entón, hai uns proxectos que para min son emocionantes e interesantes, non? E, bueno, o máis importante é a renaturalización e posta a recuperación pola cidadanía dun río que estaba tapado en Campolongo, non? Bueno, eso está en marcha, está o proxecto feito, está en este momento creo que en adxudicación xa, ou sea, facéndose, polo tanto, eu creo que ao longo dos próximos anos, pois verémoslo, non? É un proxecto moi cuidado, un proxecto, bueno, que require unha inversión potente do propio Concello, tamén hai unha financiación europea, pero que non chega nin a mitad do que vamos a invertir aí. Bueno, e iso eu creo que era un deseo de moitísimos pontevedreses e dos veciños del Campolongo especialmente, porque, bueno, temos a fortuna de ter 2, 3, 4 ou 5 ríos que están, digamos, no espacio urbano máis próximo á cidade compacta, non? E era unha barbaridade telo enterrado, non? É dicir, que iso é un asesinato que se cometeu nos anos 60, 70 máis ben, e que vamos a intentar revivir o morto, non? Pero o máximo posible. Pero logo hai outros proxectos, por exemplo, o tema do Parque da Parda, que será o parque urbano máis grande de Pontevedra, despois de, se quitamos, deixamos a un lado a Alameda e as Palmeiras conxuntamente, non? Son 33.000 metros cuadrados que vamos a permitirnos conectar precisamente toda a zona da Parda co paseo do Gafos e coa ría a través do... Bueno, de alguna maneira é unha recuperación do espacio público urbano para disfrute de todas as persoas, non? E iso é un enfoque que sempre estuvo no modelo urbano de Pontevedra, non? Esa recuperación do espacio público con accesibilidade universal, con facilitar a autonomía para as persoas, especialmente as persoas máis débiles, nenos, persoas maiores, persoas con discapacidades, e iso, bueno, pois, de alguna maneira revitaliza a cidade e a fai dinámica en todos os sentidos. E falando xusto de dinamismo, un dos problemas agora mesmo que ten, bueno, Pontevedra é a falta de suelo industrial, ou que está un pouquiño agora mesmo limitado. Sí. Falo concretamente do polígono do Campiño, que é o polígono empresarial de Pontevedra. Que posibilidades hai agora mesmo? O Concello está traballando nisto? A ver, nós no seu día fixemos varias propostas de solo industrial. Unha era a ampliación do Campiño hacia Pontevedra, que son máis ou menos 500.000 de metros cuadrados, co cual pasaría o Campiño, que xa ten 500.000, máis o da Raigosa, pasa a superar 1.000.000 de metros cuadrados, xa ten servicios, por lo tanto, é coherente facelo aí. Demandámoslo á Xunta, en principio están facendo os estudios previos para a ampliación, non? Tamén se falaba do polígono de Liborei, que pode ter acceso ao tren como Porto Seco, que o Porto de Marín está xa compactado. Nós non somos partidarios de que o Porto haxa empresas que poidan estar fora dos espacios portuarios. Os espacios portuarios ten que ser para carga, descarga, almacenamentos, pero non para ter unha industria propiamente dita. Para iso ten que haber portos secos ou espacios aí. E aí estamos, hai tamén unha parte do polígono de Fraga Moreira que está no Concello de Pontevedra. Está agora mesmo en marcha. En todo caso, neste momento, o polígono Campiño Raigosa e o polígono de Barromeis, que para nós é un polígono de Pontevedra porque está no límite, están xa coas últimas parcelas á venta, polo tanto, como eso leva o seu tempo urbanizar, creemos que é urxente facelo, e esa é unha demanda que fixemos. En principio se recolleu esa proposta do Concello e está o IGUS traballando nese tema.
Está a Xunta cumprindo co Concello de Pontevedra despois da reunión que mantivo con Rueda? A ver, eu diría que unha reunión o sea, que unha reunión, que un enfoque ou como definiría como luces e sombras, non? Hai luces que se corresponden cando a Xunta de Galiza non lle fai caso ao PP de Pontevedra, e lle fai caso ás propostas do Concello, eu creo que son luces, estamos aí falando da variante de Alba ou de recoller a ampliación do polígono Campiño ou a necesidade de vivendas sociais, cousas deste tipo que nós estamos aí colaborando coa Xunta. Estamos colaborando co Gran Montecelo, despois de 9 anos sin querer facer un hospital público, facer un hospital semiprivado, non? Bueno, cando cambia de posición respecto ao Partido Popular de Pontevedra, pois entón acerta. Cando non, pois non. Entón, bueno, pois esperemos que a ver, eu teño o máximo interese en chegar a acordos. Eu, por exemplo, hai unha cousa que voto moito de falta e me resulta incomprensible, bueno, pois que a Xunta non colabore cos grandes eventos que estamos facendo deportivos na cidade ou cos premios Feroz ou cousas deste estilo, cando hai outras comunidades autónomas que son as que están levando, digamos, a batuta para eses elementos promocionais, non? En todo caso, eso, luces e sombras, pero sempre con máximo ánimo de colaborar, porque cada administración ten a súa responsabilidade e todos temos competencias que hai que coordinar para favorecer a calidad de vida dos veciños. Precisamente un dos eidos falaba do Deportivo, sabe que recentemente pois a Xunta presentou o proxecto de Cernadiñas Novas. Que lle parece o proxecto? Contactou con vostede a Xunta? Non contactou. En todo caso, nós estamos totalmente de acordo coa ampliación do CXTD, que é un centro de tecnificación deportiva que está colmatado xa, non ten outra salida. En todo caso, necesario sí, eu creo que, a ver, Pontevedra é a cidade do deporte de Galicia por excelencia. Primeiro, porque ten o centro de tecnificación deportiva, porque temos INEF tamén aquí, porque celebramos moitos eventos deportivos, competicións internacionais de alto nivel, mundiais, porque o Concello quere colaborar tamén. Onte presentei un proxecto de un pabellón de tenis de mesa que queremos que sea un pabellón para a tecnificación ou alto rendimento deportivo e ao mesmo tempo que sirva para os clubes de Pontevedra. Nós temos que colaborar con eso. Se nós facemos un pabellón de alta competición de tenis de mesa, o normal é que ese pabellón este a disposición da xente que está facendo tecnificación aquí e da propia cidade, non? Temos unha proposta tamén para a gimnasia, que, bueno, é un tema complexo, ou para a escalada. Entón, eu que lle pido á Xunta é que coordine esas inversións. Hasta onde poida chegar o Concello bien e hasta onde poida chegar a Xunta, pois tamén, non? Por lo tanto, eu mandei unha carta ao Conselleiro de Presidencia para tratar de coordinar esas actuacións. E esa actuación ten que ver con instalacións deportivas, ten que ver con eventos deportivos, porque ao final, e ten que ver tamén co apoio ao deporte de base e ao deporte para todos, sobre todo. Nós estamos nun proxecto co clúster da actividade física e do deporte para conseguir eses 2 millóns de personas que fagan actividade física diaria. Pontevedra está moi ben posicionada nese sentido, pero queremos, a nivel de Galicia, pois hai moito que mellorar, non? Ahora mesmo hai 1.300.000 que están facendo algo de exercicio diariamente, ou polo menos todas as semanas, e queren chegar a estos 2.000, pois nós estamos aí. Hoxe vou a presentar unha aceleradora de empresas en relación coa actividade física e o deporte, que sería a única de Galicia, e nós estamos encantados de acollelos no marco do Galicia Sportech, que é un congreso de innovación, emprendemento en fin, de empresas relacionadas con esa actividade física e o deporte. Falaba tamén dos premios Feroz, un dos eventos que, bueno, que tivo unha... Realmente tivo... Que repercusión tivo? Non sei se pode cuantificar de alguna maneira a nivel marketingiano, e se podería adiantar algunha cousa de cara a este ano, de algún acto previsto xa? Nós estamos moi satisfeitos co resultado. Realmente, por parte dos organizadores do Feroz, se cumpleu co compromiso de facer actividades previas a
a gala da alfombra vermella, que sea unha gala dun día, de 2 días, pero o importante é, de alguma maneira, diluirse, non? Que o cine este presente na cidade, que os cidadáns poidan ter relación cos produtores, cos directores e cos actores e actrices, nesa relación previa que tuvemos, con proxeccións, con diálogos posteriormente ás películas proxectadas, e iso funcionou perfectamente. Vamos a ter o ano 26 tamén, na mesma línea, cunha actividade previa importantísima, se pode ser maior tamén. E me decías algo? Si, tivo, dende o Concello, algunha maneira, cuantificache dese tivo a nivel estamos repercusión? pendientes de dar uns resultados duns estudios pero que son absolutamente impactantes, O sea, hubo, repercusión en medios absolutamente bestial. Si se cuantifica económicamente, a Pontevedra estuvo presente en moitísimas televisións, en moitos medios públicos. Bueno, quero decir que é impagable. Se fixéramos unha campaña de promoción da cidade ou de marca cidade, teríamos que gastar probablemente por riba de 30 ou 40 millóns para poder ter os mesmos efectos publicitarios da celebración do Feroz. Por lo tanto, e isto pásanos tamén con triatlón, coas series mundiales, o sea, con moitísimos eventos deportivos que teñen unha repercusión económica importante, pero tamén unha repercusión mediática tamén importante. Por parte do Concello está previsto a revisión do PEPRICA, unha das patatas... Nós fixemos unha revisión do PEPRICA. Eu creo que hai unha... É necesaria? Non, hai unha idea equivocada. O PEPRICA ten que aprobar a Comisión, Patrimonio e a Xunta de Galicia. Entón, no seu momento se revisou e aí hai unha obriga de conservar unha serie de elementos, edificios, fachadas, en fin, tipoloxía constructiva, etcétera, que non hai volta de folla. Eu estuve na elaboración do planeamento no 89, xa estaba de concelleiro e participando en todas as comisións. Nós temos 700 e pico de edificios, que cada un ten a súa ficha, sabemos que é o que se pode construir, que é o que hai que manter. 700 e pico na zona bella. Sí, 700 edificios. A vivendas habrá máis ou baixos ou que sea. E están edificios tamén históricos que teñen unha obrigación de conservación integral, de conservación patrimonial, de grupo A, de tipo B, hai que manter a fachada, non se poden tocar as escaleiras, non se pode cambiar a carpintería. O sea, todo eso está aí. O sea, se alguén espera que o PEPRICA permita facer cousas que non están permitidas actualmente, está equivocado. É dicir, que o PEPRICA está absolutamente estudado. Logo, no seu momento, hubo unha decisión de impedir que se creara máis ocio nocturno, porque estaba naquel momento, en fin, absolutamente masificado, e había unha demanda dos cidadáns que viven ali. Nós queremos que a zona monumental sexa un espacio de convivencia, non queremos que sea un museo, nin que se utilice pola noite ou pola mañán ou pola tarde, que viva xente, que teña actividade, que non sea un museo para turistas que veñan aí, o sea, e iso hai que compatibilizar todos os usos, non? E hai que compatibilizar todos os usos, e logo, pois hai que cumplir as normativas, e hai que respetar a xente que vive ali. Claro, es que, me entendes? Entón, eu creo que a zona monumental é un exemplo de recuperación e restauración. Se consideramos conveniente que hai que facer modificacións, se farán, pero en todo caso coa idea de que sea un espacio de convivencia, unha zona viva, que sin segregar espacios para usos determinados, para que a xente viva e disfrute dun espacio público que é de todos, non? Vale? Entón, outros son simplificar as cousas. Van a cambiar, dixen, oiga, non se poden cambiar as cousas. Non sei se me entendes. Non é que eu quero construir no Monte da Fracha, non. Tú fagas un novo plan de urbanismo, non vas a poder construir no Monte da Fracha. Non sei se me entendes. E iso hai unhas normas xenéricas a nivel de Estado e unhas normas xenéricas de patrimonio histórico que temos que indiscutiblemente hai que adaptar as necesidades de calidade de vida actuales, se hai que poñer ascensores, se hai que aumentar realmente certas cuestións de calidade habitacional, pero con uns límites, e eses límites non nos pon o Concello. É dicir, que eu, ainda que modifico o PEPRICA, logo hai certos edificios que terían que ser aprobados
pola Xunta igual, entendes? Quer dizer que non é o Concello o que informa, o sea, nós temos Peprica, pero, por exemplo, Santa Clara está informando o patrimonio, e calquera edificio da zona monumental que se salga de unha actuación que este contemplada, ten que informar o patrimonio, co cual, se alguén pensa que eso vai a solucionar todos os temas, é imposible. Outra das críticas da oposición é que din que Pontevedra, bueno, que é unha cidade que últimamente está padecendo máis conflictos con xente. É Pontevedra unha cidade segura agora mesmo? Eu creo que sí. Son suficientes os outro día efectivos estuve policiais? falando co comisario, cuestións, porque falamos regularmente, temos xunta local de seguridade, sobre todo hai un tema e é que a Policía Local e a Policía Nacional están en contacto permanente. E está habendo, pois, aprehensións de narcopía, ou xería na prensa, non? O sea, oiga, eso é que... entón, a provincia de Pontevedra é a terceira provincia máis segura do Estado español, vale? Bien, logo, con todos os respetos, textualmente se me dixo, bueno, e iso que está Vigo, que ten unha incidencia maior, non? Porque senón, o cal quer decir que Pontevedra proporcionalmente ten unha seguridade maior. O concepto é, Pontevedra é unha balsa de aceite. Sobre todo cando a xente que estuvo en outras cidades e sabe o que hai, pois e ademais é un comisario, oiga, pois que hai algún conflito con certas persoas que están no espacio público, eso é un tema extensible a todas as cidades, non? E ten que ver máis que nada con persoas sin teito, con algúns con problemas psiquiátricos, outros con problemas de adiccións, outros con, en fin, e xente que bueno, pues, que ten unhas características determinadas. E son un número moi controlado, o sea, sabemos perfectamente cuántos son, donde están, a que dediquen o tiempo libre, etcétera, etcétera. É dicir que isto é... Oiga, mira, eu, só un exemplo tonto. Outro día lía no País, non sei en donde, no aeroporto de Barajas, durmen diariamente 500 persoas. 500, E decía, hai 10 anos dormían 40. Pois eu non sei se hai 10 anos aquí dormían na rúa 14 e agora dormen 20. Oiga, a mí me parece, eu dixo no outro día, e máis conscientemente, bueno, que se está sobreactuando neste tema. Entón, eu tiño un señor que en fin, que está mal da cabeza ou non, e que me insulta pola calle, porque non é o primeiro, pero os conocemos todos. Sabemos quen son, de onde... E son mayoritariamente, bueno, pues son xente que... tamén temos esta é unha cidade moi acolledora, pero é acolledora para todo o mundo. Dá de beber a quen pasa. Dá de beber a quen pasa, dá de comer a quen pasa, en fin, a xente repite, a xente lle gusta. Eu sempre defino as cidades de dúas maneiras. Unha cidade que te acolle, que estás a gusto nela, e unha cidade que estás desexando marcharte porque te expulsa de alguma maneira. Con ruido, pitidos, en fin, non o sei. E Pontevedra é unha cidade acolledora. Pa todo, po bo e po malo. Pa bo e po malo. Entón, vamos, o que sí está é un coñecemento exhaustivo por parte dos corpos de seguridade, pero en colaboración directa e permanente de todo o que pasa na cidade. Entón, como moitas veces non pasa nada, pois resulta que pois unha cousa que pasa pois é noticia, vale? Pero aquí a percepción é que a xente anda pola rúa de noite, de que aquí non... Eu me acordo que había un comisario tamén no seu día que me dixo: a cidade se distingue a xente que vai andando ao cine ou a xente que ten que coller un taxi para ir ao cine. Eso, o sea, me entendes? E entón tú andas por aquí a 1 da mañán e unha das cousas, nós temos moitos congresos internacionais de historia, de literatura ou incluso do CSIC ou do que sea. Oiga, xente que ven e que dice, oiga, isto é que eu estou no parador e logo vengo, marcho, ando de noite, ando de día. Entón, a mí que me digan el Peprica. Peprica significou unha mellora sustancial da zona monumental. Outro día ainda tomei unha señora que lle preguntei cantos anos levaba vindo aquí. 30 anos, era estranxeira, e vive na Plaza do Teucro. E decía, no, es que, bueno, hombre, non ten nada que ver. Xa.
Porque hai 30 anos isto era drogadicción, pinchazos, non había luz, a xente no inverno ás 4 da tarde tiña medo de ir á zona monumental. E hoxe temos unha zona que é o chichi de todos os ciudadanos de Pontevedra e de fora de Pontevedra. Dá gusto pasear, hai un ambiente de convivencia e de seguridade por toda a zona. É que hai que, bueno, o sea, compáreme usted con quen. Non me diga, no, es que hai allí... Pois falando ahora un pouquiño xa de outra cousa, xa un pouquiño xa salindo de Pontevedra, tomou unha iniciativa sobre a gratuidade da P9 hai un par de meses, enviando unha carta aos concellos máis perxudicados da comarca, un pouco que apoios logrou, como está o tema neste sentido. A ver, formalmente eu falei personalmente, bueno, claro, porque son concellos de todas as cores políticas, o que fixen foi falar con teóricos portavoces do PP, do PSOE e do BNG. No BNG me contestaron os de Soutomaior, me contestaron os de Moaña e o de Barro, no sentido, bueno, decir, oiga, tamén había que incluir do polígono de Barro a Pontevedra, que estamos de acordo. A ver, aquí estamos de acordo, todos estamos pagando unha autopista que non deberíamos estar pagando, non? E eu, no marco de que, bueno, os acordos de investidura de Pedro Sánchez no seu día foron 50% a rebaixa dos usuarios de tal e agora 75%. Por lo tanto, estamos, de alguna maneira, disfrutando de rebaixas da peaxe porque políticamente o BNG está se mollando a nivel parlamentario, vale? E nese marco tamén da rebaixa do peaxe do Morrazo e todas as rebaixas que hubo son positivas, nese marco Pontevedra, pois claro, se tú os do Morrazo se van a Vigo non pagan, vale? Para que nos entendamos. E os do Morrazo se veñan a Pontevedra pagan. Vale, pois iso é unha discriminación, vale? Entendo eu. Entón, polo tanto, nese marco, eu creo que o tramo Pontevedra-Vigo, ou Barro-Vigo, ou Vigo-Redondela-Pontevedra, ou que sea, pois debería estar libre de peaxe porque é a única alternativa razonable do punto de vista de tempo, que temos os ciudadanos, a non ser que nos metamos ou polo medio de Vilaboa, ou por Redondela, ou por onde sea, non? Por lo tanto, pedimos eso. A resposta, en principio, foi positiva. O que pasa é que, bueno, algo me dixo, espera que consulto a aquel que non contestou e tal, e estou esperando ainda, bueno. Retomaremos o tema. Ahora mismo a CEGAN tamén fixo un posicionamento para liberar toda a peaxe e entón, que nos apoyamos, obviamente, que se transfira a Galicia e que sea gratuita e que xa está ben de pagar, non? Falou outra vez con Abel Caballero a este respecto? Non, falei unha vez e díxome que el se preocupaba de Vigo, que a mí me parece moi ben e que xa dixeron que tiña que decir. Bueno, pois moi ben. E dixe, pois o normal é facer unha... Non sei, prefiro non opinar sobre o tema. Dixe, bueno, facemos aí un frente común e tal. Eu ofrecinlle esa posibilidade e dixo que non. E nada máis. A partir de aí, bueno, pois eu creo que el interesalle que se libere o peaxe, igual que nos interesa a nós, interesan moitas cousas, non? É dicir, que dentro desa relación con Vigo, que é inevitable e que debe facerse de mellorar as infraestructuras, vivimos nunha área urbana bueno, de máis de medio millón de habitantes, que ten unha relación con o norte de Portugal importante e que as comunicacións son importantes, nos aí vamos a topar sempre. Logo, obviamente, somos cidades diferentes, forzas políticas diferentes, modelos urbanos diferentes, pero eu ningún inconveniente, do contrario, para ter unha relación de cordialidade e, sobre todo, de buscar alternativas que melloran a calidad de vida dos veciños, tanto de Vigo, Pontevedra, como de toda a área, non? E ora un poquinho a nivel persoal, será esta a súa última legislatura realmente? A ver, eu dixen no seu momento, cando foi a campaña electoral anterior, no ano 2023 ou 2022, que eu me iba a volver a presentar ás eleccións con un proxecto de 8 a 10 anos, polo tanto, estamos nun novo proxecto renovado que está en marcha neste momento e que vai a darnos moitas alegrías, non?
sobre todo desde o punto de vista de calidad de vida, desde o punto de vista de sustentabilidade, desde o punto de vista de proxección internacional. É dicir, que nós ahora mismo vamos a apostar, igual que apostamos sempre, polo tema do medio ambiente en xeral. Sin un medio ambiente e sin un planeta mellor, bueno, o futuro non é posible, e eu teño a briga de como político e como a título individual tamén, estou obsesionado con ese tema, de deixar pues, un concello e unha cidade e un país tamén mellor aos fillos e ás netas, que teño moitas e vou a ter máis aínda, e esa é a obrigación, non? E eu humildemente creo que nós somos un exemplo de recuperación urbana e de calidade urbana e de como hai que facer as cousas, non? Nos adiantamos un pouco a todo este tema dos espacios urbanos, nos adiantamos 25 anos a reducción de velocidade nas cidades, a seguridade vial, a calidad do aire. Nos temos calidad do aire todos os días, boa calidad do aire, porque reducimos un 70% o tráfico a motor, e agora estamos traballando en residuos. Estou tamén moi preocupado con dúas cousas. Unha, o tema residuos, porque se os residuos se separan en orixen, hombre, son recursos. Esa é a nova filosofía que xa hai anos que está, pero nadie está utilizando. Estamos traballando na compostaxe, na separación, etc. Temos un novo contrato, temos pensado facer máis información e inspección deste tema. E logo, despois, estou preocupado tamén por un tema que é o tema do medio ambiente natural, pero sobre todo que é o monte, non? O sea, eu son unha persona que veño do rural, e creo que o monte estámoslo destrozando con monocultivos, con celulosas, con cousas, e eu creo que estamos a tempo de facer parques forestais, de aproveitar todo o que o monte nos pode dar, que é moitísimo, e ademais desde oxígeno hasta cogumelos, pasando por madeira de calidade e por riqueza, non? E por gandeiría e por moitas cousas. Entón, eso, vale? E aí é onde estamos enfocando, e no propio Concello tamén un pouco nesa línea. Bueno, pois moitísimas grazas. Nada, seguiríamos falando...